empezamos. Sí, no, no, buenos días, boas tardes. Vamos a dar inicio á sesión do 27 de outubro de 2022. En este caso, bueno, pues, con un minuto de silencio para acompañar a familia do alumno fallecido de Ourense en tan trágicas circunstancias. Damos comezo agora os puntos na orden do día. Primeiro punto, actas, aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior correspondendo ao 29 de 7 do 22, por parte do Partido Popular. Sin mínimo detalle. No punto 4, expedición de licencia de taxi, despois do segundo parágrafo pon de conformidade ao dictamen da Comisión de Facenda Personal régimen anterior, 26 de xullo de 2022, entregou o pleno por unanimidade dos 10 concelleiros presentes na sesión no momento da votación dos 13 que legalmente integran esta corporación local, punto, e despois pon primeiro, segundo e terceiro, fa con verbo, supoño que o verbo acordan. Por parte do Partido Socialista. Sometemos entonces a votación a acta da sesión correspondente ao pleno do 29 do 7 do 22. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos membros da corporación a acta, como decía, do 29 do 7 do 22. Punto número 2, resolucións adoptadas pola alcaldía dende a última sesión. Dar conta, como sempre, que están a disposición en secretaría estas resolucións. Punto número 3, dar conta da resolución de delegacións efectuadas pola alcaldía a dona Iria González Domínguez. Bueno, acompáñase aí a orden do día o decreto de alcaldía no que ten que ver as delegacións efectuadas a favor de Iria González Domínguez. Recordar que Iria González Domínguez sustituye a Samuel, concelleiro de Deportes, que por as cuestións laborales que comentamos no pleno no seu momento, pois solicitou, presentou un escrito solicitando o seu cese como membro da corporación municipal por non estar, pois, xeográficamente en un área que permitira facerse cargo das labores que viña desempeñando. Iria toma posesión, por lo tanto, en ese pleno e que, como corresponde, no primeiro pleno hai que dar conta das delegacións que se le encomendan e, por tanto, para a información que os damos de que vai asumir a área de participación cidadana e accesibilidade, por tanto, inicialmente compartirá na área de benestar parte das labores que se fan aquí ou deslindar participación cidadana da área de benestar social. No que ten que ver co punto número 4, xa que este punto número 3 únicamente para dar conhecimento, modificación da ordenanza fiscal reguladora do servicio de abastecimento de auga potable, a aprobación si procede, si parece aos membros da corporación, o punto este número 4 e o punto número 5, que é a modificación da ordenanza que ten que ver co servicio de saneamento, procedemos como en todos os plenos a debatirlo conjuntamente e despois a votar de forma separada. Estamos de acordo, ben, pois entonces pasa a defender a proposta de ordenanza, de modificación desta ordenanza, no punto número 4 e no punto número 5, portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Galera. Bueno, pois, boa tarde a todas e todos. Como ben saben, o Concello de Galiz ten feito unha política de conciliación de tasas nos últimos anos agás nesta, no caso de tarifas de auga e saneamento, donde temos un contrato vixente ata o ano 2025
a empresa concesionaria Espina del Cin, que indica que o incremento da tasa anual irá ligado ao IPC. Sabemos que este ano, efectivamente, o IPC ten sido un incremento moi elevado, moito máis do agardado, e iso lévanos a que a proposta de incremento do cadro de tarifas para o ano vindeiro é un 9,80. É certo que correspondería a un 10 e pico, pero aí, bueno, cando se cae a empresa e tomouse como referencia o mes de setembro o mes de agosto. Tamén é certo que esta empresa, por a propia funcionamento que ten, sí que o incremento do precio da enerxía eléctrica lle afecta, posto que a auga que consumimos basicamente en Allariz, a gas de algúns povos que teñen manantial propio, é a auga toda que provén de bombeo, é dicir, inicialmente bombease no río os depósitos e despois deses depósitos bombease a toda municipal, o sea que en certa medida digamos que ese incremento ven ligado efectivamente a ese incremento de enerxía. E despois, en tanto que son as tarifas, o incremento que supón real para os abonados é, no caso da cuota fixa mensual de 52 céntimos ao mes, e no primeiro tramo que venen usando a maior parte dos habitantes do noso concello serían 0,38 céntimos por metro cúbico, 0,038 euros por metro cúbico. Bueno, redondeando, para que nos hagamos unha idea, estaríamos falando de que unha familia que consuma 5.000 litros no trimestre, que é a facturación que temos neste concello, a facturación por trimestre, estaríamos falando dun incremento de 1,80 euros por trimestre. No que respecta ás tarifas de auga de boca, para que nos entendamos, non? E despois, no que respecta ás tarifas de saneamento, e isto, ademais, ten a circunstancia de que afecta basicamente non, afecta a aqueles que temos a auga por bombeo. Naqueles casos en que a auga é directamente por gravidade, é dicir, nos povos que teñen a auga e que non se bombea, que é directamente de manantial, a cuota fixa mensual é cero e os 2 primeiros metros cúbicos, é dicir, os 2.000 primeiros litros, tamén son gratuitos. Eso é algo que, bueno, este ano non toca, evidentemente, pero mellor sí que de cara a anos vindeiros, e vista a sequía que padecemos este ano, pois teríamos que visualizar, e polo menos cando se negocie o contrato no 2025, unha penalización dos grandes consumos frente aos consumos máis baixos, non? Porque este verán, efectivamente, eu tamén teño que decirlo, aproveito aquí, que a cidadanía de Allariz, no seu conxunto, tivo un comportamento responsable. E por que o digo así? Porque hubo un consumo de perto de 300.000 litros menos diarios de auga, que é unha cantidade máis que significativa no cómputo do consumo, porque se pediu esa responsabilidade por parte dos vecinos e vecinas. Sin embargo, sí que en moitos casos, naqueles povos que teñen un consumo que xestionan eles mesmos, que non hai contadores, eses consumos disparáronse. De feito, hai núcleos que teñen uns manantiais de auga fabulosos, que a pesar da seca, tiñan eses manantiais de auga en un funcionamento máis que razonable e, sin embargo, se chegaron a quedar sin auga puntualmente, non? E en algúns povos incluso podemos acudir levándolle auga con medios municipais para que pudieran ter auga de boca, non? Despois indicaba tamén os abonos por vertido a edad, non? O que son as tarifas de servicio de saneamento. Neste caso, o incremento mensual sería de 0,35 euros mes, o cual, lógicamente, estaríamos a falar de algo menos do €1,5 mensual. Falando en global, no conxunto do incremento desta facturación mensual nunha casa, nunha vivenda tipo de Allariz, estaríamos falando algo menos de 3 euros o trimestre, o sea, 12 euros o ano. Evidentemente, sabemos que as circunstancias actuais non é bueno, pues, calquer subida non deixa de ser un problema, pero tamén hai que mesurala no seu contido xeral. E, como indicaba anteriormente,
no ano 2025, que este aquí sexamos os que estamos agora mesmo, ou outros compañeros e compañeras que tomen o relevo terán que ver como se materializa o contrato do Servizo de Auga e Saneamento da Lleiz a futuro, non? Porque aí tamén é verdade que, por sorte, hoxe a Lleiz é un concello atractivo a ese nivel por o incremento, a vitalidade e o desenvolvemento que está tendo, entón será un bon momento para sacar, ligado evidentemente a uns investimentos que tamén son necesarios para mellorar os servizos, pois será un momento para ver como se pode materializar esas tarifas a futuro. Agora mesmo o servizo é un servizo razonable, equilibrado, a calidade de servizo con auga, pero bueno, lógicamente todo é mellorable e tamén vai ser importante esa outra parte, esa outra pata, que será as inversións que se podan negociar nese novo contrato, porque tamén son necesarios. Nada máis, moito ben. Partido Popular. As cuestións son formal e como de forma. A formal, xa como te outro día na comisión, de que cando se fai unha proposta de se facer completa, entonces, tal como expliquei a propia comisión, o servizo de abastecimento de agua potable non contempla o incremento que se produce das tarefas de ano 2022 de cara ao 2023. De que sea circunstancial, de que afecte solamente cando se fai esa cometido, pois é normal que se ofrece aquí, independentemente que se poda consultar en as actas do pleno correspondente, pero o normal, lógico, e que se recita aquí. E o segundo punto é que este ano vemos unha consecuencia de unha hipoteca a longo prazo. Hoxe vamos ver precisamente dos hipotecas a longo prazo. Unha é esta, de auga, saneamento, e outra vemos despois que o tema urbanístico. Entón, o Concello ten que ter especial cuidado cando chega un acordo con unha empresa, porque cando se fai un acordo e se liga a unha situación a largo prazo, pode pasar o que nos vai a pasar este ano. Vamos a ter un incremento do 9,8%, que, ainda que a alcaldesa comunicou ese outro día de que negociaron coa empresa para que en lugar de ser de agosto 21 a agosto 22, como coincidía mellor, negociouse que ese incremento se ajustara ao período agosto 21-setembro de 2022, así como se negociou esa modificación, creemos que en este caso se debería haber negociado coa empresa unha aplicación do coeficiente menor do 9,8%. Estamos no momento que este é o IPC, pero vemos que os soldos non se están incrementando co IPC. Todas as negociacións que está habendo, os incrementos son moi inferiores ao IPC. Iso quere dicir que todos os traballadores teñen un poder adquisitivo menor e, sin embargo, o custe de auga e do saneamento vai sufrir un incremento de 9,8%. Creemos que era de especial relevancia esta situación e desde o Concello pensamos que tiña que haberse feito un esforzo agora, coa empresa maior, para conseguir da empresa que ese incremento fose menor. Isto jamás, volvendo ao anterior, isto é unha consecuencia de unha hipoteca por chegar a un acordo que chega hasta o ano 2025. Entón, poden aparecer situacións imprevistas como a deste ano. Entón, bueno, pensamos que para outra ocasión, pues, que se intenten evitar hipotecas deste tipo. Boas tardes a todas e a todos. Desde o Grupo Municipal Socialista insistimos, como ven sendo habitual cada ano, na necesidade de implementar tarifas sociais para as persoas máis vulnerables. Creemos que neste Concello se pode facer un goberno do Bloque Nacionalista a fronte, posto que os seus compañeiros en Celanova están pedindo falta de días o servicio de municipalización da auga. Entón, bueno, pues nos insistimos unha vez máis, entendemos que a subida do IPC é a subida do IPC, pero tamén entendemos que non a poden pagar sempre os máis vulnerables, así que nós seguimos apostando por tarifas sociais para que máis os necesita. Anunciando, por tanto, que o noso voto será, como ven sendo habitual, pois abstención. Solo por facer unha aclaración, efectivamente estamos ante un contrato que efectivamente pues, ten unha vigencia hasta o 2025, por tanto era un contrato un número importante de anos,
Pero hai unha cuestión aí que vai directamente ligada a esos anos de vigencia do contrato que mencionaba antes o portavoz do grupo municipal, que son as inversións. Entón, é verdad que conseguir un contrato con unha empresa adxudicataria que teña unha inversión importante tanto na rede de auga como na rede de saneamento implica tamén unha contrapartida no que ten que ver as anualidades para amortizar esas inversións que se fan. Por iso, cando estamos falando de contratos de xestión de auga e saneamento, como poden ser estos, que tamén existen en outros lugares, en outras cidades, en outros sitios, estamos falando habitualmente de contratos que non son de corta duración, sino que son contratos de longa duración. Este é un debate que tivemos tamén ao respecto destas hipotecas no que ten que ver, por exemplo, coas concesións municipais de hostelería e demais, que estamos falando dunhas inversións moi cuantiosas no que ten que ver co remate das obras que hai que facer ali, mas que as inversións que son necesarias facer para pôr en marcha un establecemento desas características e, por tanto, que exixe un número tamén importante de anos para poder facer e acometer esas inversións que se exixen en esos contratos. Esta é unha situación similar a que se dá e que se deu unhas circunstancias no que o Concello efectivamente estaba facendo moitas inversións no que tenían que ver con esta rede de agua e de saneamento e que deu lugar a esta ampliación do contrato que tivemos. É verdad que este contrato remata no 2025 e que, por lo tanto, antes de que remate ese período, temos que sentarnos todos os grupos municipales a reflexionar sobre as inversións que hai pendientes, aquelas que hai que mellorar no terreno municipal, facer un estudio e unha valoración desas inversións que é necesario acometer e, por lo tanto, con esos datos na man, desa inversión que hai que facer, porque temos que pensar tamén que temos unha rede que en algúns casos se obsolete e, por tanto, que se producen unhas pérdidas de auga que son inadmisibles nas épocas nas que estamos e hacia onde vamos e que a climatoloxía que vamos, e que iso supón vai a supor unha inversión importante tamén para iso. Estamos con estudios xa sobre o tema, de maneira que estamos intentando facilitar ese traballo para ese escenario novo que vamos a ter máis pronto que tarde, porque é verdad que ainda pensamos que estamos rematando 22 e que no 25 significa que no 24 temos que ter xa todo ese estudio feito, todo ese cuadro de inversións que é necesario acometer tamén realizado e temos que ter unha aproximación dese prego que temos que facer precisamente para cubrir esas necesidades tamén que vamos a ter e que, por tanto, sea beneficioso e non gravoso para os vecinos, pero que ao mesmo tempo permita facer inversións importantes con máis que facer, e aí concordamos con todos os grupos que é necesario facelo desa maneira e despois ver como somos capaces e hasta onde somos capaces de explicitar todo iso. Pero no que ten que ver a situación que temos ahora mismo, a pesar de que efectivamente estamos facendo ese contrato a longo plazo que ten estas condicións, eu creo que hai que ponderalo tamén na xusta medida e nos números reais, nas porcentaxes efectivamente hai que telas sempre en conta, pero nos números reais, porque en realidad o que estamos falando son de céntimos, o estamos falando de unha subida de 50 céntimos, o estamos falando de unha subida de 35 céntimos en outros casos, e en algúns casos ni siquiera estamos falando de subida, porque da igual que a porcentaxe sexa o 9, sexa o 10 ou sexa o 18, porque o 9,8 de cero é cero, e, por lo tanto, esa é a situación real na que nos estamos movendo, de 52 céntimos ou de 35 céntimos, e eu creo que, o debate sosegado tamén que estamos tendo agora tamén reflexa un pouco eso, e iso, é a explicación no que ten que ver a situación do contrato e co que, a reflexión que nos estamos facendo para a seguinte etapa despois da finalización deste contrato. E no que ten que ver coa implementación de tarifas sociais que facía referencia ao Partido Socialista e que efectivamente sempre neste debate é certo que nos lo comenta, eu creo que hai algo tamén que eu creo que deste grupo de goberno vemos claramente sempre é que aquelas persoas que están en unha situación de maior vulnerabilidade non é que teñan unha tarifa social, é que directamente dende servicios sociais asuma a totalidade, en moitos casos, a totalidade do coste, tanto do suministro eléctrico como do suministro de auga, como de aluguer, de vivenda, en moitos casos, ou como outro tipo de necesidades. Non estamos falando xa que era unha tarifa social, sino a asunción de todo o coste cando é necesario facer así. Por tanto, por parte de servicios sociais, sí que se fai un seguimento de todas aquelas persoas que están en unha situación de vulnerabilidade para garantizarnos, por suposto, que non hai ningún corte, por suposto tamén que tampouco xeneran ninguna débeda, non só que non hai corte, sino que non xeneran ninguna débeda. E un dos
desde aquí tamén pues, aproveito se alguna persona que conoce algún caso tamén de vulnerabilidade que nós, ahora mismo os servicios sociales, non coñezamos, que nos lo poñen coñecemento para poder facelo, pero bueno, non temos ninguna circunstancia que non se pudera cubrir en ese momento unha situación de vulnerabilidade que puderamos ter si nós, desde logo, somos coñecedores, por suposto, de que existe esa situación de vulnerabilidade. Non sei se hai alguna cuestión máis. Nós, efectivamente, en relación con esta adxudicación ao seu momento en outras concesións públicas, pensamos que é evidente que, efectivamente, debe tratarse de reducir os prazos o máximo posible e non levarlos a tan longuísimo prazo, porque, efectivamente, poden dar lugar a hipotecas como a que estamos vendo neste caso. Hipoteca que, ademais, o que fai é evitar a competencia entre empresas ao largo de 25 anos. Entón, non ten sentido, pois, atarse a unha empresa durante 25 anos, habrá que valorar se, ao mellor, en algún caso, é preferible que pague a inversión o Concello e pida un crédito, entón, queda libre para, en anos sucesivos, sacar a concurso entre esta concesión e que haxa competencia entre empresas que, ao mellor, aforra por aí cuartos que lle axuden a facer frente ao gasto que teñen que facer, e non atarse a unha empresa durante tan longo prazo, que o que fai é que esa empresa está sobre o seguro, non ten competencia con ninguna outra empresa ao longo dun prazo larguísimo. Con todo, ainda partindo do convenio que se firmou no seu momento coa empresa, penso que sí que se debía haber intentado, en un caso como este, dada a situación de precariedade social que está habendo en este ano especialmente, haber negociado con a empresa unha minoración de ese incremento para facilitarle a xente que poda facer frente aos gastos. En términos xerais, se alguén paga 100 euros, vai pagar 109,8, punto. Esa é a proporción. É que a veces cando falamos de céntimos engañamos, non? O que paga 100 euros vai pagar 109,8. É así. Entonces, o soldo, se o soldo era de 100, se era de 1000, non vai a ir a 1098, non vai a ir. Ningún soldo, ningún. Entonces, temos que ser conscientes desa situación, é dicir, que creemos que se debería haber negociado un poquinho esa situación con a empresa, respetando o gasto do convenio como consecuencia desa situación heredada. Bueno, en todo caso, os que non me recordaron, en todo caso, en ese mismo exemplo, un euro mes, como moito, non sería un euro, non serían 9 euros ao ano, sino o mes, estaríamos falando. E no que ten que ver e que estaríamos falando neste caso, ademais, de grandes consumidores, que eran os consumidores normales, que non existen consumidores de vivenda de residencia, non existen consumos desas características para os recibos desos importes. E no que ten que ver co contrato, nos aí estamos de acordo que efectivamente hai que facer esos cálculos, en todos esos supostos. O que sí que é certo, e hai unha cuestión aí tamén, porque, bueno, que non a vista dos números que salen, pues tenemos que ver e tenemos que decidir, pero é verdad que na maioría dos casos, e neste ano conocemos algunos casos de concellos que estaban xa, que acababan de renovar ou que estaban no proceso de renovación de contratos con empresas concesionarias de auga, seguiron ligando a un número importante de anos, ¿no? Seguiron ligando, porque desas contas tamén, bueno, pues posiblemente chegaron a conclusión, ou é evidente que chegarían a conclusión de que efectivamente era máis beneficioso desa fórmula. En todo caso, nos ahora mismo, hasta que non teñamos ese cuadro de inversións que hai que facer, que se hai que cometer unha valoración de eso, pues básicamente non vamos a saber ahora mismo e vamos a posicionarnos de cuál sería a mellor opción neste momento. En todo caso, a partir do ano 2023 son, bueno, pues, boa parte dos deberes que, habida conta dos datos que estábamos tendo, que vamos a ter que ir facendo e que teremos oportunidade de ir falando e comprobando. Non sei se hai alguna cuestión máis con respecto a este tema, sometemos a votación, entonces, de forma separada, os dous puntos de orden do día. Punto número 4, modificación da ordenanza fiscal reguladora do servicio de abastecemento de auga potable. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e a abstención do Partido Popular e Partido Socialista. Punto número 5, sometemos a votación a modificación da ordenanza fiscal reguladora do servicio de saneamento. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e ca abstención do Partido Popular e do Partido Socialista. Punto número 6, modificación puntual número 6 do PSON, convenio urbanístico da Ferrica a la aprobación inicial e se procede.
Bueno, en este punto sometemos a debate do pleno esta modificación puntual número 6 que ten como obxecto incorporar o patrimonio municipal e, por lo tanto, a posibilidade de uso e disfrute por parte de vecinos e veciños dunha importante superficie nas beiras do río Arnoia. Os antecedentes que temos desta modificación que existe agora mesmo e que explica un pouco que se salientou na comisión informativa que é a política deste concello no que ten que ver con liberar para uso público todas as marxes do río Arnoia, pois podemos velo en convenios urbanísticos que se firmaron en diferentes zonas do propias marxes do río Arnoia que tenían que ver con esa ampliación que se ten producido nestes anos, na propia ampliación da Ciarica. Os membros da corporación conocen tamén que inicialmente era a mitade do que existe agora mesmo, por tanto a mitade, desde a mitade hasta a Calme, que existe agora mesmo, ou no propio centro cívico a fábrica, ou a ampliación entre a Alameda do Arnado, o propio Festival de Sardins, a zona do Ferradal, etc. E son un pouco, que explicábamos tamén na comisión que esa política de dotar a Llarín dese corredor verde nas marxes do río Arnoia. No que ten que ver con esta proposta en concreto, en primeiro lugar, nós o que temos que agradecer a familia Cid Fernández a súa disposición para a firma deste convenio que fixo posible que podamos incorporar a patrimonio municipal unha superficie importante neste caso no paraxe que todos coñecemos como a Ciarica, como a Fonte Nova, que é a parte desa familia, e a Ciarica, que é a colindante. Esta parcela que é obxecto de modificación ten na actualidade unha superficie de 6.523 metros cuadrados e unha clasificación como solo urbano consolidado como reserva del Sistema Xeral de Espazos Libres Públicos, pero tamén, como todos os membros da corporación coñecen, que existe esa clasificación urbanística non significa que esa propiedade, que esos terreos públicos, a pesar de estar clasificados como Sistema Xeral de Espazos Libres Públicos, sea de titularidade municipal, sino que é necesario arbitrar un sistema que faga posible que esos terreos pasen a titularidade municipal. E é aí, en esa situación, na que se marca este convenio, na que, por un lado, se establece que a propiedade cede ao concello desa parcela inicial de 6.523 metros cuadrados, unha superficie aproximada de 5.400 metros cuadrados, que está composta, sobre todo, fundamentalmente, desa ladeira de monte que está encima da canle da Ciarica, e que se faría efectiva para que o Concello pudera, así como decía, incrementar esas marxes, ese corredor verde ao longo de todo o río Arnoia. Así mesmo, o Concello se comprometía a integrar, como decía, este espacio, este paraxe, este conxunto da Ciarica, en esa entresaca que se paga en ese monte, tamén a entregar a propiedade e os estos carballos que resulten desta entrecorta que o Concello decida, se decide facer no seu momento, ou as podas, a respetar aí, cuestión que tamén de interés por parte deste Concello, a mina actual que existe aí, conocemos aí, que dá nome tamén a esa zona, o da Fonte Nova, e que desemboca aí na canle do propia Ciarica, e despois autorizar a intervención, a rehabilitación ou a reforma na vivenda que está ali, na construcción que existe ali, que está a ladrillo vista nesta propiedade e que, tal como aparece na modificación puntual, ten unha superficie, esta modificación alcanzaría esa superficie de construcción de 234 metros cuadrados. Con esta modificación, o que se cambia é a clasificación desta parcela, a clasificación do solo, que pasa a ser solo urbano non consolidado e que, por tanto, que debe desenvolverse a través dun área de reparto que coincide ca propia parcela. Por tanto, estaríamos a falar dun área de reparto que está integrada por unha única parcela e que, por tanto, nesta área de reparto ten que establecerse unha zona de cesión de espacios libres públicos e dotacións que, como é lógico, en base ao convenio do que estamos falando, esa cesión se corresponderá con esos 5.400 metros cuadrados que se establecen no propio convenio de cesión para espacio público. Así mesmo, como decía, se permite esa construcción, esa reconstrucción
que existe ali por 234 metros cuadrados, o que supón un aproveitamento de 0,03587 metros cuadrados por metro cuadrado. La comisión que dictaminou este asunto, a modificación puntual, por parte do concelleiro José Daniel Rodicio, se nos falaba, e así apuntaba eu creo que acertadamente, de que corresponde nesta modificación clarificar a ubicación desa construcción, posto que hai unha interferencia entre o vial que se establece no que son con un ancho dos 15 metros cuadrados e a propia edificación, porque efectivamente a línea desos 15 metros cuadrados afecta a unha parte desa edificación. Eu creo que queda claro tamén, e así o falamos na propia redacción desa modificación puntual, que tal e como se establece, como decía, a ordenanza, lóxicamente queda a fixar polo Concello, tanto na ordenanza como no convenio, a fixar polo Concello como vai a ser a edificación e cuáles son o condicionamento desa edificación en cuanto a ocupación, a diseño e a altura. Por tanto, eu creo que tamén queda aclarada esa cuestión na propia modificación. Como conclusión, nos que temos que decir a esta corporación municipal que creemos que é un convenio favorable para os intereses municipales, posto que o Concello gana unha propiedade de 5.400 metros cuadrados que incorpora a ese corredor verde do río Arnoia, e tamén que estamos, como a propia Xunta de Galicia dice nos seus informes, ante unha modificación que, por decirlo de maneira textual, tal como eles quixeron así chegar ao Concello, e así leímos tamén na comisión, unha operación de moi pouca entidade necesaria para que o Concello adquira o solo para o sistema de espazos libres, polo que os efectos en canto a ocupación do recurso solo non serán significativos. Considera así non someter esta modificación puntual número 6 ao procedimento de avaliación ambiental estratégica ordinaria. Por todas estas razóns, este grupo municipal propón a todos os membros da corporación a aprobación inicial desta modificación puntual número 6 do PSOE. Por parte do Partido Popular. Aquí vou comentar algo parecido ao caso anterior, e aquí un primeiro tema formal e segundo o tema de fondo. O tema formal se puxera tamén na comisión de que o expediente non estaba completo, porque hai dous elementos que son fundamentais para entender o motivo desta modificación. Un era o convenio asinado coa familia propietaria que data de 2004 e outro é a resolución judicial. Ningún dos dous estaba ao noso alcance, non figuraba no expediente. Ademais, xa tema menor, había faltado un plano que agora no expediente que remitiron para o pleno, ese plano xa forma parte do conxunto desa figura. Con todo, hai dous temas que son xa indo ao tema máis de fondo. Na documentación que nos mandaron, agora que nos remitiron para o pleno, seguía faltando a resolución judicial. Entón, eu que rogo é que nos faciliten, cando se trata un tema urbanístico, do punto de vista cualquiera, que os expedientes veñen completos para poder ter toda a información. Agora, indo xa ao tema concreto, o convenio data de 2004. Entón, aquí vamos a ter un exemplo de unha hipoteca como no caso anterior. Aquí é a hipoteca doble. Unha que dentro do propio PSOE que estableceu unha clasificación de zonas verdes do sistema xeral sin prever o sistema de obtención da mesma. Cando non se prevé o sistema de obtención desas zonas verdes, hai que recurrir ao sistema de expropiación. O normal é que se arbitren solucións establecendo diferentes áreas de reparto, vinculando as zonas verdes do sistema xeral e outros espacios destinados a dotacións, ben inscritos nesas áreas de reparto ou ben adscritos nesas áreas de reparto, de forma que a partir do desenvolvemento desas áreas de reparto se poden obter esas zonas verdes. E aquí houve que generar unha zona verde dentro da propia zona que estaba prevista para a zona, unha área de reparto dentro da propia zona que estaba prevista para a zona verde.
o cual o que a consecuencia é que se perden metros cuadrados dos que estaban previstos dentro do propio sistema xeral. Entón, unha cousa que se debe procurar facer, igual que comentei no caso anterior, cando se firma un convenio debe ser o máis claro posible. O convenio data de 2004 e non se fixaba prazo para o cumprimento do mesmo. Iso non se pode facer. Facer convenio hai que fixar un prazo para as dúas partes, para os propietarios e para o Concello. Segundo, debense concretar cuáles son as contraprestacións, ainda que sean unha estimación, como por adiantado, do que se vai facer. Neste convenio non figura en ningún caso cuáles son os metros cuadrados construídos que se van a adjudicar aos propietarios. Non figura en ningún lado. O cual queda o algún do futuro do que se pode facer. Se levou 400 metros, se levou 1000 metros, se levou 100 metros cuadrados edificados. Hai que tratar de fixarlo no convenio. Entón, dúas cousas. No PSOE debe establecerse a forma de ter os sistemas xerais e os convenios deben ser asignar de forma máis clara posible. Despois, xa, de feito, como o convenio quedou sin data de cumprimento, unha consecuencia foi que o Concello non cumpriu a súa obriga porque non tiña establecido unha data para cumprilo. Tuveron os propietarios recurrir á xusticia para que o Concello cumprira a súa parte. E, bueno, a todo correr, pueden apreciar o fallo, e o fallo dice: condenando al Concello de Allariz a cumplir las obligaciones del convenio urbanístico de fecha 4 de junio de 2004, esto es, a realizar los trabajos de integración del terreno cedido al parque e intervención para su limpieza, intercortado y entrega del material resultante a los recurrentes. B. Redactar una modificación puntual del Plan General de Ordenación Municipal que dé cumplimiento al convenio urbanístico firmado con los recurrentes, así como su tramitación completa hasta su aprobación definitiva, fijándose un plazo máximo para su aprobación definitiva de 1 año desde la firmeza de la sentencia. Non pode ser que teña que ser a xusticia que fixe un prazo para o cumprimento dun convenio, dun acordo. O convenio ten que fixar, digamos, cuál é o prazo que ten o Concello para cumprir coa súa parte, igual que os propietarios. Despois, máis cousas. O documento en sí, a propia modificación, contanos todo o proceso que houve, que realmente foi difícil, porque, por o que acabo de comentar, que o PSOE non establecía o criterio para obter esta zona verde, entonces hubo moitas dúbidas en todo o proceso, e ao final chegouse a facer a modificación puntual, pero como consecuencia dunha sentencia. De feito, a alcaldesa falaba fai un rato que o Concello conseguía 5.400 metros, que é a cifra que figura no convenio, pero que realmente vai obter para o espazo libre son 5.076 metros cuadrados, non son 5.400. Porque 447 son para a viaria e os 1.000 restantes son para a parcela onde vai haber un aproveitamento educativo. Entón, de feito, estas cifras solamente aparecen na ficha. No que é a memoria de modificación puntual, non hai ningún punto onde claramente se digan cuáles son as cifras. Cuál é a superficie total, en que superficie se reparte, que superficie se destina a viario, que superficie se destina a espazos libres, que superficie se destina a parcela como aproveitamento lucrativo. Hai que buscar e rebuscar nas 100 e pico páginas que ten para tratar de ter claras as ideas do que se pretende como modificación puntual. O único punto onde se pode ver é esta ficha. Entón, o documento de aprobación inicial tamén debe ser o máis claro posible, ten que ser claro tamén, ten que ser claro o que son, ten que ser clara a modificación puntual. De feito, as cifras que venen aquí na ficha non coinciden cos que acaba a alcaldesa. Xa no tema urbanístico, non é a mellor solución, evidentemente, tratar de facer unha modificación puntual para ter unha zona verde. Hai que recurrir a outras opcións. Evidentemente, a expropiación é un tema costoso para o Concello, pero hai que prevelo de antemao para evitar que chegar a unha situación así. No que non se pode, de 6.523 metros cuadrados previstos inicialmente, quedarnos en 5.076. Como
municipal anunciamos que nos entendemos como algo positivo a adquisición de cualquier terreno para uso e disfrute da veciñanza. Si nos gustaría unha aclaración, pues, o ano 2009 se aprobou a modificación puntual número 2 do Plan Especial de Protección do Casco Histórico de Adeiz para posibilitar a rehabilitación do muíño de Arqueabeca. Interesa saber si esa rehabilitación para aulas de educación ambiental ou un futuro acuario de aulas continentales se vende. Bueno, por partes. Vamos a ver. Yo creo que o expediente efectivamente está completo e fixos unha convocatoria de pleno con esta documentación que se pediu, aclaramos o que tiña que ver con planos, se estaban ou non estaban todos os planos se era necesario por alguna máis e contrastamos incluso o día seguinte na propia Junta de Urbanismo para comprobar que parte da documentación que se quixera poder estar a disposición. Así mesmo solicitouse o convenio e efectivamente era unha orden do día, incorporouse tamén o convenio coa propiedade para que estivera a disposición e, por tanto, non é certo que o expediente non estivera completo, sino que do que se pediu solicitouse despois. No que tiña que ver nas sentencias, é certo que nós non solemos enviar as sentencias no orden do día do pleno, pero que están a consulta ou incluso cando se pide por parte da oposición, como neste caso se pediu a copia da sentencia, tampouco non temos ningún problema en facer chegar a iso, pero non nos parece que sexa un documento que vaya incorporado ao orden do día, sino que para consulta do expediente non incorporar na orden do día unha sentencia judicial, e ese é o motivo por que non iba a incorporar na orden do día, non por ninguna outra cuestión, porque efectivamente cando se solicitou unha copia, pois aí entregamos unha copia sin ningún problema para facer outra con outro criterio non nos parecería que non sería máis ajustado para iso. Pero no que ten que ver co fondo da cuestión, eu estou de acordo con que efectivamente todo ten que ser claro, como dice neste caso que actúa de portavoz para este asunto do Partido Popular, o concelleiro José Daniel Rodicio. Eu creo que tan claro quixemos porque hasta puxemos na propia documento da modificación puntual as reflexións que da oficina técnica se fixeron con respecto a esta modificación puntual e, por tanto, sin ningún tipo de ocultación ao respecto efectivamente das cuestións ou das fórmulas que podía haber para adquirir propiedade unha superficie como esta, de como facer e como non, para chegar os pros e os contras e poder chegar a unha solución ou chegar a outra. Non nos parecía que efectivamente a mellor fórmula para facelo por unha cuestión que efectivamente o Concello tamén comentou que efectivamente é menos gravosa para o Concello esta fórmula do convenio urbanístico, e a nos parece que nunha parcela de 6.523 metros cuadrados que estemos falando, e dixen textualmente, aproximadamente, e así o dice o convenio, unha cesión de 5.000 metros cuadrados, en la que efectivamente unha parte vai a ser para diarios e outra zona para espacio verde, creo que é ganar para o interés público unha parcela ben importante e unha superficie ben importante. Estamos falando que a propiedade se queda con 1.100 metros cuadrados e con o resto pasa a ser propiedade pública. Por lo tanto, eu creo que, bueno, é un acto de xenerosidade tamén por parte dos propietarios, e que é verdade que no que son se establece que é unha zona verde, e, por tanto, bueno, pues, as limitacións que tiñan eles tamén eran as que tiñan, pero estamos falando dun convenio que é claramente beneficioso para a consulta da cidadanía de Allariz. Que a fórmula mellor pudera ser a despropiación? Pois podría ser a despropiación, bueno, como repito, que esta non nos parece que é unha fórmula mellor para os intereses do Concello, porque, pois prácticamente toda a superficie que quería, estamos falando de 20 metros en unha superficie como esta, de diferencia, a cambio únicamente de autorizar a construcción, a reconstrucción desa edificación que existe ali, nunha zona, ademais, que xa existe unha línea edificatoria aí, hai outras edificacións aí, tanto de vivendas unifamiliares como de edificios, e, por tanto, non estamos falando da construcción en un bosque, nunha zona verde e tal, nunha construcción que non existe, que existe ahora mismo, xa unha construcción ou nunha zona que non exista nada construído, existe tamén construído, non? E no que ten que ver cos plazos que poda haber para a execución deste convenio, bueno, eu creo que se por parte da propiedade se asina un convenio sin data de realización, claro, bueno, non sei se o máis adecuado era por nós precisamente o acento en que por parte da propiedade se firmou un convenio así, porque é verdad que a propiedade en ese momento
no que asinou o convenio, non tiña unha prisa, non tiña tampouco máis del, ni sabía moi ben tampouco que iba a facer con esa parcela nese momento e, por tanto, ninguén nos suxetamos aí a unhas datas de realización de algo, bueno, pues en unha multipropiedade como hai ali, de herencia dunha familia, que tampouco se sabía moi ben por parte deles que se iba a facer. E con respecto á resolución judicial, non só non ocultamos que hai unha resolución judicial, sino que nós facemos mención a ela no propio documento da modificación puntual, que podíamos non ter feito. E, sin embargo, sí que facemos referencia a que hai unha resolución judicial que insta ao Concello a aprobar esta modificación puntual do PSOE. E se o fai así, eu expliquei tamén na comisión e entendemos por que motivo se fixo así por parte da propiedade que ante un cambio de goberno, neste caso, da alcaldía, pues optaron por que reclamar judicialmente a resolución do convenio para garantizar, pois eso, a información que nós temos para garantizar que houbera unha constancia ben fehaciente de que o interés deles, agora mesmo xa, os acordos que tenían entre a familia, é que se fixera esa modificación puntual, e nós non temos ninguna obxección con ese cumprimento do convenio, por tanto, con facer esa modificación puntual, e, por tanto, por eso empezamos cos trámites desa modificación puntual. E, por tanto, bueno, pues, por eso eu comentaba na miña primeira intervención que creemos claramente que é un convenio pues, beneficioso para o Concello. Estamos falando, como decía, pues, de aumentar ese corredor verde que ten a Allariz, unha zona especialmente utilizada por parte da veciñanza de Allariz, que é a zona da Cierrica, e, por tanto, pues, que permite tamén que todas esas marxes do río Arnoia pues, sean paseables. E creo que conoce, por parte toda esta corporación conoce, que ven sendo bueno, pues, unha política deste grupo municipal dende hai moitos anos xa, onde complementando con máis superficies esas zonas verdes que hai. Por lo tanto, bueno, nós estamos convencidos dos beneficios deste convenio e por eso pues, somos claramente partidarios de bueno, pues, agilizar todos os trámites agora para que non haxa pues, tampouco ninguna suspicacia por parte da familia e por parte de ninguén para o cumprimento disto, porque o Concello é o primeiro interesado en darle cumprimento a este convenio. Non sei se hai alguna cuestión máis, se non sometemos a votación. Perdón, efectivamente, bueno, o Concello aí presentará no Ministerio, fai anos xa, cando se fixo esa modificación puntual, en este caso por o Muño da Cierrica, presentou no Ministerio un proxecto para levar a cabo aí un acuario de augas continentais e facer un museo no antigo muiño, no Muño da Cierrica, en este caso era un museo de artes de pesca, un muiño de pesca, bueno, de pesca continental, de augas continentais, e aí, bueno, nós incluso chegamos a avanzar boa parte dese proxecto, que tiña que ver incluso con, bueno, se fixera unha pequena recreación, con un audiovisual, unha montaxe deso, e viron unhas negociacións que iban, bueno, pues, avanzadas xa, neste caso non co Ministerio, sino co bipartito, co goberno bipartito, no que iba a ser o propio goberno da Xunta que asumira a construcción dese acuario de augas continentais e a xestión tamén dese acuario de augas continentais. Pero, bueno, o 2009 declaramos un cambio no goberno da Xunta de Galicia e ese e algún outro proxecto, como a da ponte da circunvalación sobre o río Arnoia, pues, decaeron. Algunos deles incluso estaban en proceso de licitación, os proxectos redactados e prácticamente en proceso de licitación, como da ponte sobre o río Arnoia, a altura do tanatorio, con esa circunvalación de Allariz, pero quedaron, eu espero que venan tempos mellores, e que, por lo tanto, bueno, pues que esos proxectos que quedaron aí no bipartito que podan rescatarse e que, por lo tanto, que podan ver materializados. Pero, bueno, a situación que o Concello sí que fixo esos trámites, pero que por parte da Xunta de Galicia despois decidiuse dar para atrás esos proxectos. Non sei se contesto con iso, pero hai alguna cuestión máis? Sí, a pesar de que efectivamente a familia non reclamara un prazo no fin do convenio, creo que o Concello se debe dar sempre unha actuación correcta e cando se firma, se asina un convenio, tendría que non solicite a outra parte, que debería ter un prazo claro, e tamén establece claramente cal é a contratación. De feito, se o convenio hubiera establecido a data de cumprimento, seguramente non hubiéramos chegado a unha solución judicial que se produce 16 anos máis tarde. É dicir, o convenio data de 2004, a sentencia judicial data de 2020. Se simplemente no convenio figurara a data, seguramente non hubiera sido necesario chegar
a esta situación. En canto a solución, evidentemente, menos gravosa a facer un convenio en o que o Concello non ten que poner coto ningún, que acudir ao sistema de expropiación. O problema é que o PSOE non estableceu un mecanismo aceitado para a obtención deste espazo. Urbanísticamente non é unha solución óptima, porque na zona verde do sistema xeral é unha determinación básica do plan xeral. O que se está facendo é unha modificación puntual alterar unha determinación básica do PSOE, que non é a mellor solución urbanísticamente. Se non estou dicindo económicamente, que económicamente evidentemente sí, pero urbanísticamente non é a mellor solución. Entón hai que tratar de evitar chegar a este tipo de solucións prevendo antes, dando unha solución aceitada antes. Pues sometemos todos a votación, votos a favor e votos en contra, abstencións. Pues apróbase cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e a abstención do Grupo Municipal do Partido Popular. Punto número 7, logos y preguntas. Non hai logos y preguntas presentadas por escrito. Non sei se hai unha cuestión de forma. Sí, temos conhecimento vostedes das queixas dos veciños da Boa Larico respecto a unha arqueta que está rota ali na zona, que se pediron varias veces os concellos en contra, non teño probadero, que se arranxe, a partir de pedirlos que non din que non se paga a limpieza, pero que se incremente a periodicidade de limpieza que se fai nesas zonas, sobre todo entre os edificios. Sei que se comunicou ou xa se para comunicar ao Concello, a mí comunicaron esta semana e o traslado porque si é certo que temos unha volta por ali e, bueno, un pouquinho de desleixo na zona si hai. E logo, bueno, así vou facer un robo, porque ao mellor me estou equivocando, pero estou con unha peza do techo que se ve como descolgada dun lado. Non sei se é algo que poida desprenderse e, bueno, que poida ser perigoso é a que se caiga encima de alguén que dende aí pode matar a unha persona. Entonces, bueno, rogo que é algo que, lógicamente, non van coincidiu que o mire para ir ao pago de ellos. Que o teñamos en contra, que non nos matemos ningún aquí, nada máis. Especialmente. Ben, pois o que ten que ver co tema da Boa Larico, de feito, bueno, pois mañá vai estar a brigada ali, porque temos algunha actuación máis que facer, aparte de revisar o tema da arqueta, que ten que ver, bueno, pois coa colocación de máis volandos dos que existen ahora mesmo na actualidade, porque parece ser que hai algunhas personas que non se van por aludidas a hora de ver os volandos e que, por tanto, os veciños os teñen nos manifestado máis de unha ocasión que se meten os vehículos igual entre os volandos. Parece que, bueno, pues é un elemento que debería ser disuasorio que indica ben que non é para aparcar, pero que ainda así, como un vehículo cabe entre os volandos, pues entonces que se da igual. Entonces, mañá vai estar a brigada ali facendo ese repaso de arquetas, a colocación de volandos que hai ali, bueno, pues e algunhas pequenas aí melloras, no que ten que ver co tema da limpeza. Vas a establecer novas quendas agora co tema da barredora e cambiar, bueno, pues boa parte da organización que tiñamos agora para o tema da limpieza viaria, pero no caso da limpeza hai unha cuestión que nós temos falado con máis dun veciño ali desa zona e que ten que ver non tanto ca limpieza xeral, sino co tema das cabichas, non? E iso é un problema importante, que moitas veces está generado xusto no portal das vivendas, e que temos feito tamén un chamamento en algunhas ocasións a que na propia comunidade de propietarios que faga un chamamento tamén a que non se apaguen os cigarrillos antes de subir a vivenda no propio chan, porque efectivamente, na que pases a mañá a primeira horas, e que todo o mundo sube a súa vivenda e hai unha acumulación de cabichas xusto nos portales, pois tamén iso xera unha complicación maior a cometer a limpieza nesa zona, pero en todo caso, como dicía, mañá precisamente vai estar a brigada ali para facer o tema este de revisión de arquetas e o tema da colocación desos volandos que hai. Outro comentario, outro rogo en relación, bueno, en todo caso en frente da Boa Larico, é onde se recollen os residuos orgánicos, os depósitos que están ali cerquinha do camiño dos Caños. O que estaba hasta estes días aberto, estaba saturado e, pues, habrá que
revisar eso para que se poda seguir depositando. Composteiros, Sí, os composteiros. Sí, normalmente van se abrindo a medida que se van Sí, non, que ese é o proceso normal, pero agora estaba totalmente desacordado. Non por todos os días, pero prácticamente por todos casi pasa todos os días, pero bueno, tomamos nós en aquel puro. Por parte do Partido Socialista, A Lei 20/2022 do 19 de outubro de Memoria Democrática establece no seu artigo 7 o día 31 de outubro de cada ano, vindeiro luns, como día de recordo en homenaxe a todas as vítimas do golpe militar, a guerra e a ditadura franquista. En relación con esta norma, vimos aprobar o Concello de Allariz que se activa a conmemoración anual deste Día da Memoria. A SEMADE, tendo en conta o establecido no artigo 35 da mentada lei, no que se establece o seguinte, artículo 35, símbolos e elementos contrarios a la memoria democrática. 35.5, cuando los elementos contrarios a la memoria democrática estén ubicados en edificios de carácter privado o religioso, pero con proyección a un espacio o uso público, las personas o instituciones titulares o propietarias de los mismos deberán retirarlos o eliminarlas en la forma establecida en el presente artículo. Desde este grupo municipal queremos instar ao Goberno a que cumpla a Lei de Memoria Democrática instando a retirada da homenaxe aos caídos pola patria, cito, nas placas de mármol na Igrexa de Santiago. pues tomamos nota do robo, miramos, aquí verá que xa se produxo, bueno, pues moitas retiradas de símbolos franquistas, había en outros casos moitas das pedras ubicadas en diferentes zonas do casco histórico da figura do dictador e, por tanto, bueno, criticar que moitas desas pedras para facer a retirada e, en todo caso, pues tomamos nota do robo para ver que está acá. Unha pregunta, cando está previsto rematar as obras de acondicionamento da estrada de Xunqueira, como vai quedar definitivamente esa actuación? Porque sí que é certo que o que me sorprende un pouco é a discontinuidade das viaturas. Non sei se por unha cuestión técnica, pero hai tramos que quedan descontinuos, é dicir, para vir a Cuba, outro tramo de carretera e volve a vir a Cuba. Entón, sí que nos chama un pouco a atención esa discontinuidade. Pensamos que van ser todas lineais, e hai tramos nos que non existe a vida da rúa. Non sei se por unha cuestión técnica, por exemplo, baixando... En ese tramo, sí. Non sei como se chamaba agora. Vale, aí é unha cuestión de que esa parcela que hai aí non se edificou no seu momento e, por tanto, non se fixo o retranqueo desa parcela que ten que facer o retranqueo cando se faga a edificación, de non facelo así, facelo agora, así que tenemos que facernos unha expropiación desa parte para facelo. Ese retranqueo está ligado á construcción nesa zona de aí, o resto non, o resto ten así continuidade, e o que sí que é verdad que unha obra sufriu, bueno, foi lenta en toda a súa execución, que durou moitos máis meses dos que debería terse feito a execución dunha obra desas características. E ahora sí que é verdad que ahora mismo había que esperar para pintado ali, é certo o que os técnicos e a propia empresa dice que efectivamente para que non se siga a pintura, pues, lógicamente desde que se asfalta hai que esperar mínimo 3 semanas para proceder ao pintado de salir a rúa, e o que nos quedaría despois sería, bueno, algún remate que vai a facer o Concello, que non está no proxecto que vamos a executar nós, no que ten que ver sobre todo coa entrada á Barreira, ao vial da Barreira, para a zona do Couto. E despois o que nos quedaría, que a nosa idea sería executalo nas vacacións de Nadal, nas vacacións escolares do Nadal, sería todo o que ten que ver ca sinalización deses camiños escolares, que procuraríamos, se efectivamente se acaban as obras como deberían acabarse xa de maneira inminente, que podamos nos estar facendo esa sinalización dos camiños escolares para que cando se inicie o curso escolar outra vez, despois das vacacións de Nadal, poda estar completamente relativo todos os camiños. Bueno, pois se non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión, sendo as 21 horas e 9 minutos.